Festival de Navidad dos Corros de Remo. Volvemos a vernos por un simple motivo. Dixéronme, a ver, apetece preparar un monólogo ou algo para o Festival de París? E eu dixen, vale, e aquí estou. Eu non sabía de que falar, puxeme a pensar. Unha hora despois, 2 horas despois, un mes despois... A excursión de Zaca! Bravo! Os hotéis son sitios moi raros. Mirad se son raros que a pesar de ser o sitio no que probablemente mellor o pases da excursión, tamén é o sitio do que menos debes falar ao chegar a casa. O que pase no hotel mellor deixalo ali. Por eso, eu vou vos a falar das excursións con hotel. O primeiro, dinche, vamos ir a un hotel de 2 estrelas. Bah, 2 estrelas. Non hai que ter matemáticas para que darse conta de que 2 é menos da metade de 5. Ese hotel suspendeu. Despois, dinche o nome do hotel, que vas a internet a mirar se ten página web. Hoxe en día todo ten página web. O instituto ten página web, as orquestas das verbenas teñen página web, a Estrada Digital ten página web, ainda que non podes cargala co que che venden. E se non ten página web, malo será que non teña un fotólogo. Así que ti entras na página e empezas a ver as características todo ilusionado. Non te confíes. Esas son só as características que ten o hotel para as persoas, para os que son xente. Ti vas con un grupo, non eres unha persoa. Hai que saber ler entre líneas. E eu vou vos aprender. Por exemplo, se vos ledes nas características, a habitación individual de 20 metros cuadrados con baño. Habitacións dobles de 30 metros cuadrados con baño. Vos que tedes que entender? Moi fácil. Pois aí pon que hai habitacións de 20 metros cuadrados nas que caben 2 literas para que 4 non persoas compartan un baño sin pechadura. E no mellor dos casos, e poñéndonos moi espléndidos, teremos habitacións de 30 metros cuadrados na que caben 3 literas para que 6 non persoas compartan un baño, para esta vez con pechadura. E outro detalle moi importante, non viredes o menú. Nunca. Non viredes o menú do restaurante, porque sabedes que vos van a poñer macarróns e patatas fritas toda a semana. Para que mirades? Para saber cantas variedades de macarrón ten? Macarrón ao pimpil, macarrón rebozado, macarrón relleno de nocilla, macarrón con lejía, que máis dá? Non vos vai gustar ninguna. E outro detalle moi importante destas excursións, canto tempo vas a dormir? Que gran pregunta. A resposta é nada. O primer día intentarás dormirás 1 hora, 2, 3 como moito. Despois pensarás que a pouco, quererás dormir máis, non o intentes, non se pode. Vos conocedes a primeira lei de física cuántica de partículas atómicas dos carbonos anoméricos de valence -3 no caso concreto do alfa délico sílico unido por fuerzas de Van der Waals ao pentanato sólido de triclorudas tanto como por de wolframio. Básicamente, o que dice a primeira lei de física cuántica de partículas subatómicas con impurezas de wolframio é que o sono e o cansancio que teñas ao día seguinte é directamente proporcional ao tempo que durmes. E isto sabe calquera que foron destas excursións. Canto máis durmas, máis sono tes. Por eso, se durmes só 3 horas,
despertas animado, feliz, contento, sin cansancio. Bueno, tamén depende un pouco de con quen durmas, pero se son outros factores. Así que podemos deixar claro que nas excursións como a Terra se cumpre a primeira lei de física cuántica de partículas atómicas de carbono numéricos de 40 minutos con hipótesis de contrario. Alguna dúvida? Non? Pois seguimos. Pero non quero rematar sen falarvos do máis importante destas excursións, os souvenirs. Sí, amigos, os souvenirs son esas cousas que por cutres e feas que sean van a ser sempre carísimas. Por iso eu estou en contra dos souvenirs. Para empezar, non creo que a nadie faga gracia que lle regalen un prato que poña Steven en París. Non. Se vas a comprar algo que sea bonito, esa parte de bonito é útil, mellor. Eu, por exemplo, en Barcelona, merquei un mangueiro de cociña e unha manobra negros, que a palabra Barcelona en vermelho. En Andorra merquei unhas esposas con feltro rosa para regalar. E outra señor para mí. Este ano en Jaca non só non comprei nada útil, senón que ademais perdí un estetoscopio sen chegar a usar como eu quería. Menos mal que tendía as esposas de Andorra. É para os que non sabedes que regalar. Un peluche. Gustanlle a todo o mundo e hai a patadas en todas as tiendas. Pero, por favor, pídovos por favor que nunca, baixo ninguna circunstancia, regaledes un chaveiro. Un chaveiro non. Un chaveiro non, por favor. Un chaveiro non. Un chaveiro non.